Todo listo para iniciar o curso político, pero antes de arrancar toca facer balance do feito e do que está por chegar. Iso foi o que realizou exactamente o alcalde de Pontevedra, que nesta xornada ofreceu un almorzo informativo onde falou de diversos asuntos, entre eles das inversións. Neste capítulo quixo destacar os 50 millóns de euros destinados ao rural. Máis de 50 millóns van a estar destinados ao rural. Máis de 50 millóns. Eses 50 millóns van a ir maioritariamente 20 para rematar o saneamento e 30 para iniciar o abastecemento nas zonas rurais, especialmente, Marcón, Mourente, Bora, Hospital Montecelo, Lourizán, Tomeza, etc. Tamén falou Lores de turismo, onde dixo que Pontevedra chegou a cifras récord neste verán. E récord tamén de ocupación hoteleira neste ano, que, despois de recuperar os datos, o mes de xuño tuvemos 5 puntos máis que o mes de xuño de 2017, o mes de xullo tuvemos exactamente igual, unha variación de décimas, por enriba respecto ao ano pasado, pero décimas, e o mes de agosto 2 puntos por enriba do 2018. Quero dicir que estamos en cifras de récord de ocupación, e ademais, tendo en conta que, hubo un lixeiro incremento tamén das plazas hoteleiras, sobre todo en albergues e cousas. A reactivación da construción foi outro dos asuntos que estivo enriba da mesa. Non quixera decir que, en fin, pero sí vou a decirlo, hai unha reactivación da construción. Non é unha reactivación para, nin vamos a chegar aos niveles do ano 2006 ou 2005 ou 2008, pero sí que está habendo xa promocións en Tafisa, na Avenida de Vigo, Unidade 13, Unidade 18, está en marcha o cuartel da Guardia Civil, facer un centro de terceira edade, etc. E, como non, a compostaxe. Lores deixou claro que Pontevedra é a única cidade do Estado que cumprirá coa normativa europea de biorresiduos. Temos os deberes feitos con un servicio de agua dos mellores do Estado e que millorará e avanzará no novo contrato, e somos a única cidade do Estado en condicións de cumplir a normativa europea sobre biorresiduos. E iso é un tema, para min, moi importante. En canto ás empresas, Lores dixo nesta xornada que a Pontevedra xa lle pasou o tempo de Ence e Enlosa. Eu creo que isto tamén é unha declaración política, que a Pontevedra xa lle pasou o tempo de Ence e Enlosa, estamos a outra cousa, e hai outras industrias que son o futuro, empresas que son punteiras a nivel internacional, que teñen esa gran capacidade de crecemento e de internacionalización, e creemos, ao igual que moitos empresarios ou novos empresarios, que en Pontevedra se pode vivir e traballar desde Pontevedra e en Pontevedra. De cara aos comicios do 2019, Lores asegura que un dos seus desexos sería conseguir a maioría absoluta e que para isto se presentará con ilusión e proxectos para a cidade. Tenemos que dimensionar que tipo de contenedor, como facemos. No caso do